Ola, como están? Os hostaleiros levaban tempo queixándose pola caída na chegada de turistas a Santiago, pero parece que setembro foi para eles un respiro. No mes pasado, a ocupación situouse no 61%, os mellores datos do que levamos de ano despois de xuño. Ademais, as expectativas de cara a Ponte do Pilar son moi positivas. Superáronse as expectativas e Hostelería Compostela pechou setembro cunha media de ocupación do 61%, unha cifra semellante a cadada no mellor mes do que levamos de ano, que foi xuño. Esta cifra vén dada polo aumento na chegada de grupos internacionais, que se deixou notar, sobre todo, nos hotéis de máis categoría. 5 estrelas, non? Hai moitos destes grupos, pois veñen a hotéis de máxima categoría, seis de grupos pois americanos, alemáns, entón pois viaxan pois canto mellor categoría para eles pois mellor, non? Pero de todas maneiras a excepción dunha estrela, pois houve un comportamento pois moi similar. A media de ocupación é inferior nun 0,7% a rexistrada no mesmo mes de 2011, pero está 2 puntos por riba da de setembro de 2009. De cara a este mes, todo fai pensar que a ocupación rondará o 80%, grazas sobre todo a Ponte do Pilar. O mes de outubro tamén tradicionalmente é un mes bastante bo, e temos en esta semana precisamente a Ponte do Pilar, que además coincide nos días pois bastante bons. Bastante bo quer decir que é un venres festivo, ou luns cando se fora, pois en que ten un comportamento moi bo e vamos a ver esta cidade pois con un excelente nivel de ocupación. Eu diría que non baixaríamos dun 80% de ocupación na Ponte. Estes datos, asegura Otero, permiten mellorar a conta de resultados dos hotéis de Santiago e que os establecementos veñen sufrindo as consecuencias dunha baixada de prezos que se foi acentuando ao longo do ano e tamén da caída de viaxeiros nacionais. Mentres desfrutan destes datos, en Hostelería Compostela traballan arreo na preparación do Santiago Etapas, a primeira edición que organiza o colectivo. Nestes días, os máis de 70 locais que queren participar no certame prepararon as súas receitas na sede da asociación para que as probara un xurado. A quinta edición do Santiago Etapas, que se vai celebrar do 26 de outubro ao 11 de novembro, está chamada a ser todo un éxito. Ou iso parece, vendo o alto nivel de participación desta edición do certame, a primeira que organiza Hostelería Compostela. Son un total de 72 os establecementos que nas últimas horas lle presentaron as súas propostas a un xurado experto que tivo que probar máis de 100 pratos en miniatura. Creo que levamos unha dúcia ou así, máis ou menos xa ao longo da mañán, pero en total son 142 tapas de 72 establecimentos. A verdade é que o número é un exitazo, supera todas as expectativas que podíamos tener. O nivel é moi bo, eu que teño participado no Santiago Etapas dende o primeiro ano, a verdade é que cada vez máis, e non é unha frase feita, pois o nivel mellora. É precisamente o nivel de calidade das tapas o que vai facer que nesta edición o certame se consolide a nivel nacional e internacional. Un moi bo nivel de apuntarse a este concurso e polo que estamos sabendo neste momento a nota media subiu moito tamén, ademais que o nivel das tapas, porque a puntuación que pasaría a mellor dun 4 ou 6, digamos, dunha maneira que iso é moi importante, non únicamente ter cantidades, non ter calidade. Mañá xa coñeceremos cales son as receitas seleccionadas para concursar neste Santiago Etapas. A intención dos organizadores é establecer ata 5 rutas pola cidade, cunha media de 12 establecementos en cada unha delas. As tapas terán un custo de 2 euros. E seguimos a voltas ca ubicación da pista de Xeo, despois de que onte a concelleira de Urbanismo asegurara nun medio de comunicación que as instalacións non estarán este ano na Praza da Quintana. A responsable de Comercio afirmou esta mañá que aínda non hai ningunha decisión tomada ao respecto. Segundo Reyes Leis, o Goberno local está á espera de recibir unha serie de informes técnicos antes de escoller a praza ou Alameda. Iso si, o parque parece ser a opción preferida a priori.
Aínda non hai unha decisión firme sobre a ubicación da pista de Xeo. Dixo hoxe a concelleira de Comercio que contradía así o apuntado onte nun medio de comunicación pola edil María Pardo. Segundo Reyes Leis, o goberno local está á espera de recibir uns informes técnicos da empresa encargada das instalacións antes de optar por un ou outro emprazamento. Iso sí, a concelleira lembra que a Praza da Quintana pode supoñer certos problemas. Os problemas técnicos o ano pasado foron abundantes, se poderon solventar con cambios, poñendo algunha estructura maiores na propia pista, algún soporte máis, hubo que verlo chegamos moi ao límite, non? De feito, a pista non empezou cando nos queríamos, senón cando pudo ser técnicamente, non? Este ano o que pretendemos é que se poda facer todo con máis antelación. Ademais, Reyes Leis lembra que a intención do goberno local é instalar este ano unha pista máis grande para evitar as colas que se viron no Nadal pasado. Para iso, sería preferible optar pola Alameda, onde a empresa fixo hoxe mesmo algunhas medicións. A concelleira de Comercio tamén saiu paso das críticas de Compostela Monumental, que non oculta o seu enfado pola posibilidade de que a pista vaya para o parque. Reyes Leis asegura que a Asociación de Comerciantes estaba sobre aviso dende o ano pasado e deixa caer que o goberno local ten que pensar en todos os cidadáns e non nun colectivo concreto. Se trasladou ás asociacións de comercio nesas reunións, porque fixen eu personalmente, Lucía tamén estaba, que era moi posible que a pista de Xeo se trasladara de zona, non só pola parte técnica, senón porque ademais ali beneficia todo o comercio da cidade, porque está nunha zona intermedia entre unha zona e outra, entre o casco vello e o casco novo. Todas as asociacións estiveron de acordo. É certo que ali non estaba a presidente de Compostela Monumental, senón o xerente. Pero, bueno, en todo caso, eu creo que non temos que gobernar para ningún colectivo especificamente, senón para toda a cidadanía. O que queda definitivamente descartado é que a pista de Xeo se instale no Obradoiro. O goberno local entende que as instalacións danarían a imaxe da emblemática praza. Eran declaracións da concelleira de Comercio durante a presentación dos cheques de consultoría gratuita que o Concello pon en marcha o abeiro do programa Urbana Santiago Norte. A través deles, os comerciantes poderán desfrutar da asesoría dun experto que analizará a situación de negocio e fará unha serie de propostas para a súa mellora. En total, ofértanse 41 cheques, 21 para a reforma dos locais e 20 para a implantación das novas tecnoloxías da información e a comunicación. O prazo de presentación de solicitudes estará aberto dende o próximo día 11 ata o 10 de novembro. Reyes Leis explicou que a Concellaría aproveitará as conclusións destas análises para implantar o ano que ven unha nova liña de axudas pros comerciantes deste ámbito. E o voceiro do PSOE non lle chegou cas críticas que facía onte a visita da ministra de Fomento e, de feito, hoxe quixo repetir comparecencias. Xosé Sánchez Bugallo reiterou que se o obxectivo da reunión era convocar unha xuntanza para falar da estación do AVE, abondaba cunha chamada de teléfono ou cun email. Pro concelleiro socialista, a presenza da Ana Pastor en Santiago foi política e electoralista. Onte fixo unha primeira valoración pouco despois de que Ana Pastor abandonara o Pazo de Raxoi e hoxe Xosé Sánchez Bugallo quixo afondar nas súas críticas. O concelleiro socialista amosou a súa sorpresa polo feito de que a ministra de Fomento se refira ao novo aeroporto de Lavacolla como a obra faraónica e tamén porque quixera comparar a terminal ca futura estación do AVE. O edil pon sobre a mesa os datos dunha e doutra infraestructura. A terminal aeroportuaria, efectivamente, é un gran edificio, se o que se quere decir, con unha superficie construída de 210.000 metros cuadrados, 75.000 propiamente da terminal. Comparar eso con un edificio ferroviario de 12.000 parece, cando menos, completamente desproporcionado. Por lo tanto, está claro que de faraónica, nada. É unha obra que se presuposta con un coste 10 veces inferior ao da terminal aeroportuaria, por certo, é 8 veces inferior ao de Vigo. O voceiro socialista insistiu tamén en que Intermodal ten que estar pensada para lle dar servizo a unha poboación de 600.000 habitantes e para mover 6 millóns de pasaxeiros, 2 millóns a través do AVE e 4 millóns a través do autobús. En canto ás referencias de Ana Pastor aos milleiros de vivendas previstos, dixo a ministra no contorno da estación, Sánchez Bugallo lembra que o proxecto xa elexido polo xurado é só iso, unha estación do tren e un aparcamento. O uso que se lle dé á zona, explica o edil socialista, nada ten que ver ca construción da Intermodal.
A marxe xa da estación do AVE, Sánchez Bugallo referiuse á duplicación da AP9 para lembrar que o convenio para a execución das obras xa foi aprobado no seu día polo Consello de Ministros. Se dice que a duplicación da AP9 está pendiente do acordo coa autopista. Non sei que acordo coa autopista, porque hasta onde eu sei, ese acordo está acordado e está aprobado polo Consello de Ministros no mes de decembro de 2011. Sánchez Bugallo lembra que a obra estaba orzamentada en 98,5 millóns de euros que debería aportar a concesionaria da autoestrada. Unha vez feita a actuación, o Goberno tería que decidir como devolverlle os cartos á empresa. E os ópticos galegos saíron hoxe á rúa para concienciar a poboación da importancia de coidar os nosos ollos, sobre todo cando nos imos facendo maiores. E por iso que hoxe, e tamén toda esta semana, os centros ópticos farán probas aos cidadáns que o desexen no marco do Día Mundial da Optometría, que este ano está dedicado á presbicia. Como todos os anos, o segundo martes de outubro celébrase o Día Mundial da Optometría. Coincidindo con esta data, o Colexio de Ópticos de Galicia organiza polas cidades galegas unha serie de actividades que teñen como obxectivo darlle a coñecer aos cidadáns a importancia de coidar os nosos ollos, máis aínda conforme imos cumprindo anos, e que unha das enfermidades oculares máis común cos anos é a presbicia, máis coñecida como vista cansa. Tenemos en cuenta que Galicia es una población pues, de cierta edad y de hecho aproximadamente el 50% de la población gallega sufre presbicia. La presbicia es un problema en la visión de cerca que suele aparecer a partir de los 40 años y es un problema relacionado básicamente con la edad, es decir, hay un envejecimiento del cristalino y del músculo ciliar que son los encargados de que nosotros podamos enfocar bien de cerca sin ningún problema. Y pues con la edad eso empieza a envejecer y hay que ayudarle. Y para eso tenemos que aportarle a la población pues, las diferentes ayudas que existen. A estas probas realizadas a pé de rúa que se fixeron de 11 da mañá a 6 da tarde na Praza Roxa, hai que sumarlle as revisións gratuitas que farán en ata 500 ópticas para detectar non só a presbicia, senón outros problemas de visión. O alcalde Ángel Currás foi un dos que hoxe tamén quixo comprobar a súa saúde visual. En Páxina Cultural hoxe presentouse a triloxía que chegará á Zona C nas fins de semana de outubro. Trátase dunha proposta do colectivo As Churras, formado por Xiana Carracela, Siria Sobrado e Nerea Barros. A triloxía está basada na Orestíada do dramaturgo grego Esquilo, pero reinterpretada nunha proposta que combina o teatro, a videocreación e a performance. Cada unha das actrices protagoniza unha das pezas da triloxía, baseada en cada seu personaxe. Clitemnestra os venres, Electra os sábados e as Furias os domingos. As representacións serán os venres e sábados ás 8:30 da tarde e os domingos ás 7:30. As entradas á venda na billeteira do Teatro Principal custan 8 euros. Tamén se pode mercar un bono semanal para as 3 funcións da fin de semana, o prezo de 12 euros. Pois achegámonos agora á hospedería de San Martiño Pinario, onde onte pola noite se inauguraba unha singular exposición. Trátase da mostra Compostelas en Compostela, que fai un percorrido pola historia deste diploma que se lle entrega a todos os que realizan o Camiño de Santiago. A mostra está comisariada por Mario Clavel. Ninguén quixo faltar a inauguración da exposición a que asistiron o deán da Catedral José María Díaz, o responsable da oficina do peregrino Genaro Cebrián, o xerente da Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo José Paz Gestoso. O autor da mostra é Fernando Lalanda, escritor madrileño que leva percorrendo o Camiño de Santiago dende 1976 e que leva anos acumulando material sobre o fenómeno xacobeo. Compostelas en Compostela fai un repaso por este certificado das peregrinacións, pero a exposición incorpora tamén outros documentos como as imitacións da Compostela que foron xurdindo noutros centros de peregrinación cristián. A mostra poderase visitar ata o próximo día 23 en horario de mañá e tarde. O seu comisario, con Mario Clavel, falaremos hoxe no Preguntoiro xusto despois das novas. E tocanos xa repasar a nosa axenda cultural con outras suxestións pro seu tempo libre.
da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada inestable con ceos anubrados e chuvias que durante a mañá lle afectarán a franxa atlántica e que pola tarde serán máis generalizadas. As temperaturas máximas baixarán e os ventos soprarán frouxos do sudoeste. No xoves seguiremos baixo influencia das baixas presións, que deixarán ceos cubertos e chuvias generalizadas. As temperaturas baixarán e os ventos serán frouxos do oeste. Pro venres agárdanse ceos alternando nubes e claros con algúns chubascos residuais no litoral norte. Pola tarde abriránse claros, sobre todo na metade sur. Os ventos serán do norte frouxos e as temperaturas irán en lixeiro descenso. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias que serán máis intensas pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento será frouxo do sudoeste durante toda a xornada. Os ceos estarán anubrados nos xoves, con chuvias intermitentes. O vento será frouxo do sudoeste pola mañá e do oeste pola tarde, e as temperaturas manteránse sen cambios. Pro venres agárdanse néboas matinais que darán paso a ceos alternando nubes e claros. O vento será frouxo do norte pola mañá e do noroeste pola tarde, e as temperaturas manteránse sen cambios. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas non se movan, que nun minuto regresamos co preguntoiro.